Pérez. Señora Rodríguez, eu respeto a moito, como sabe. Non así a outros do hemiciclo nas bancadas do Partido Popular, pero a vostedes sí. E mire, respecto do Naval, teño que decirlle que o que acaba de afirmar nesta Cámara non é quen de acompañarme a min, a miña cidade, co señor Rei Varela aquí diante e decirlle aos traballadores e as traballadoras. Non é quen, porque mire, hai 4 petroleiros que agora mesmo no seu discurso, e non me van deixar mentir o señor Rei Varela, se van facer na Bahía de Cádiz. Se van facer na Bahía de Cádiz. E nos en Ferrol silbando. Nos en Ferrol silbando. E mire, é unha realidade e é que están ocupando o mellor asteleiro aínda do mundo, como é Navantia Fene, a antiga Astano, xustamente con un sector da eólica e con os intereses dunha empresa que se chama Iberdrola, señora Rodríguez. Por tanto, como din os colexios de enxeñeiros, non é compatible facer barcos con facer eses dichosos jackets. Por tanto, eu volvo a convidala, veña conmigo, non lle vai pasar nada, somos xente amable e agarimosa na comarca de Ferrolterra e veña ali a decir o que aquí dixo, porque é falso. Segunda cuestión, señora Rodríguez, si están controlando a débeda, mellor que non fagan nada, porque 300 e algo millóns máis este ano, o presidente máis caro da historia, 10.200 millóns de euros, un mal xestor despedido inmediatamente na empresa privada sin indemnización, aplicación austera da reforma laboral, deixen de controlala, xa non traga a ciudadanía deste país, mal xestor, país endebedado e ademais contraen débeda para seguir pagando aos bancos, nesa dictadura que é dos acreedores, aos que vos representan tremendamente ben. Máis cousas. Plan de emprego xuvenil, señora Rodríguez. Mire, eu ata hai 3 anos adicábame a algo desto, e de verdade que unha burla. Mire, o 99% dos contratos deses miseria do chamado plan de emprego xuvenil, señora Rodríguez, son contratos de formación. Sabe como son os contratos de formación? Eu sí, non o quero para ninguna das persoas máis queridas da miña vida, sin lugar a dúbidas. Deixen xa de precarizar e de atentar contra os traballadores e traballadoras deste país. Ese é o seu modelo. O modelo que camiñamos é justamente a ese, ao contrato de formación para persoas que poden ter 32 anos no noso país e non gañar nin o salario mínimo interprofesional. Ese é o modelo que queren. Queren que voltemos ao feudalismo. Queren que traballemos para unha comida, para un vestido e para unha vivenda. Xa nin siquiera eso. E decimos que non, señora Rodríguez, que non tragamos. Mire, máis cuestións. Pobreza severa. Non falou dese indicativo. Bueno, pois no noso país temos máis de 50.000 dende hai nada. Exactamente, 151.000 exactamente no noso país. Políticas que fan? Nada. Apoyen a nosa proposta de resolución que non é revolucionaria, na que pedimos un rescate para emergencias. A emerxencia social trasladamos as medidas que pide o CES neste último dos seus informes. Voten a favor, non é nada revolucionario, fáganlle caso o CES. E se non o fan, explíquenos aquí por que non votan a favor da mesma. Díganoslo claro e alto. Mire, I+D+I, que fale vostede desto e que de traca. Eu non sei se coñece unhas declaracións. Bueno, os dirixentes do Partido Popular Estatal son de traca, pero esta da señora Carmen Vela, que é unha muller moi importante, conselleira, secretaria de Estado de Investigación, dixo aquelo de en España sobran investigadores. En España sobran investigadores. Efectivamente, os votaron a patadas, o que nos lle pedimos é que justamente cumplan co que leva a iniciativa de Alternativa Galega de Esquerda, que de o 0,86% mísero, pois pasen ao 1,26%. Se que queren facer algo pola universidade, polo pensamento e polo talento neste país. Claro, hai que ser rigurosos, porque os números valen para algo, non só para xogar como fai o señor presidente ausente. Pedimos máis cousas, están moi preocupados, dereito a decidir, señora Rodríguez, é que claro, é que é fundamental, por razóns democráticas, nos povos desenvolvidos, pois claro, queremos decidir que quere Galicia, queremos decidirlo absolutamente todo, porque semella vivimos nunha democracia, ou non, non o sabemos. Tamén nos gustaría que apoyasen a iniciativa que leva a AGE en torno a reclamar unha comisión de investigación respecto do sinistro de Angrois, e se non explíquenlle ás persoas deste país
sabéis por qué pechan a Porta e por qué siguen a facer esa grande estafa con a vida e a morte de moitos dos seres humanos. E máis cuestións. Como vostedes sabe, eu todos os debates do Estado da Nación, os tres anos que levamos, fago como unha especie de atlas que lle adico ao presidente ausente dun país que debe mudar, unha especie de glosario. Nesta ocasión tamén vou no facer, porque creo que unha radiografía a través dese glosario do que estamos vivindo en Galicia, dese país real ausente no discurso de Alberto Núñez Feijó. E di así, empezando polo A, A de AP9, terra expropiada, propiedade da Audasa, expropiada ao pobo galego, que ten que pagar para moverse polo seu país. No último ano e medio gañou 43 millóns de beneficios. Estos son os amigos de Feijó. B, Barreiros, o acabado modelo de urbanismo do PP, Berlín, capital da Galicia, de Alberto Núñez Feijó. Cerceda, a incineración feita negocio por Sogama, tamén os seus amigos Luis Lamas, recolocado na mutua gallega. Dombate, dolmen de Dombate, en cabana de Bergantiños, arte neolítico amenazado de ser reconvertido en recinto multiusos en control, exemplo do que non ten que ser un parque arqueolóxico. Eume, as fragas do Eume, semella que recentemente descubertas pola Xunta de Galicia, que acumula máis de 15 anos para redactar e acordar un plan reitor de xestión que reciba ademais o aprobamento dos ecoloxistas e dos propietarios. F de Fene Ferrol, Finisterre urbano galego, onde a Xunta non para de prometer barcos e esquecer o desenvolvemento do ferrocarril. Gaiás, delirio dun exministro da dictadura franquista, ten as mans tinguidas de sangue, custa demasiado para non valer nada. Hórreo, parlamento que polo feitizo neoliberal estáse a trocar nun cuartel. Iria Fabia, sede de corrupcións e desvaldimento de cartos públicos dunha Xunta connivente. Lugo, a cidade dos tractores que soñan un leite que dé de comer aos gandeiros e as gandeiras de este país. Marín, onde Ence limpa o seu sucio negocio. Poden votar esa iniciativa e aclárolle a deputada do Grupo Mixto que instamos o peche de Reganosa. Nesa proposta de resolución pedimos xustamente o peche das industrias altamente contaminantes. Noruega, estado onde non chegan as actuacións da Xunta a prol dos nosos mariñeiros. Obradoiro, latexo milenario dun pobo que resiste e vencerá a gobernos alleeiros, secuaces e da troika. Prioriño, o cabo Prioriño, maneira de depurar que enche o peto das grandes empresas amigas e destrúe unha ría tan rica como fermosa. Rozas, falouse deso aquí tamén, base de drons de guerra e negocio da OTAN, quizáves dunha futura Galicia con competencias militares. O I máis D máis I de Alberto Núñez Feijó. San Marcos, sede do Merlín mediático que agocha cos seus esconxuros a miseria dos poderosos e os seus capataces, algún deles aquí sentados. Taguen Ata, xeografía onírica da emancipación, por eso traballamos. Vigo, zona cero da privatización sanitaria. Xallas, rierruza natural chuchada polo capital alleeiro. E Zúrich, un dos destinos das galegas e galegas do exilio económico do goberno de Alberto Núñez Feijó. Seguimos a traballar na procura de mudar a realidade deste país e pedímoslle que nesta segunda ocasión que ten a señora Rodríguez nos fale deses datos, dese diferencial negativo do que non quixo falar, deses datos que indican que Galicia vai moito peor que a media do Estado, deses datos de crecemento económico que din que imos o 1,8 mentras vai España o 3,8, deses datos que nos din que estamos destrozando o emprego, vostedes, pola súa inacción e o seu desgobernos. Fálenos, si pode, dos datos publicados polos organismos formais e públicos, señora Rodríguez. E, en todo caso, si non fala deles, entendo que os dá por certos, que o recoñece,
En todo caso, explíquenos cómo van a hacer para mudar a su realidad. Y remato con otra cosa, a ley de dependencia, señora Rodríguez. Bueno, también conocerá o dato, ¿no?, que es público, no, que indica o gasto por habitante que aplica Galicia, o su gobierno, y a media estatal. Bueno, hay casi 30 euros de diferencia. Yo creo que deberían de aprobar a nuestra propuesta de resolución. O mismo también esos datos que usted deu, remato ya respecto a la pobreza, señora Rodríguez, que sabe que se calcula en torno a un salario medio. Cualquiera de este hemiciclo conoce perfectamente que los salarios medios de Galicia, por desgracia, son bastante menores que el resto del Estado. Por cierto, también puede aprobar la iniciativa que defiende Alternativa Galega de Izquierda en torno al incremento de nuestros salarios. Nada más y muchas gracias. Grupo Socialista, señora Gallego Calvar.